Boa tarde. Esta primeira xornada de tarde contamos con Pepe Cabido. O conferenciante é licenciado en Filosofía pola USC e profesor de Filosofía dende o 92, é dicir, fai 30 anos. Ven a falarnos en torno ao paso da masculinidade hexemónica á masculinidade disidente, un campo práctico de estudo no que leva tempo traballando e sendo un referente en Galiza como testemuña a súa traxectoria, da cal podemos destacar, por un lado, o feito de participar activamente no equipo de igualdade dos diversos centros nos que estivo, como o IES Fontexería de Muros ou no IES Antón Fraguas de Santiago, no que sigue impartindo clase, e organizando dende os mesmos obradoiros e proxectos de novas masculinidades, destacando sobre todo o feito de facer, digamos, obradoiros centrados, digamos, nos propios homes, digamos, obradoiros non vistos. Neste sentido, recibeu diversos premios de innovación precisamente por este tipo de obradoiros e actualmente se adica xa non só nos propios institutos nos que está, sino noutros centros de Galiza a realizar este tipo de obradoiros, os cales dan bastante bo resultado. Nese sentido nos falará sobre este tipo de formacións. Tamén é de destacar que cando estivo na Secretaría de Acción Política do Sindicato Estega, tamén destacou precisamente por esta labor, polo seu traballo coeducativo e por unha acción política feminista. Por todo isto recibeu, como decíamos, diversos premios e actualmente é o profesor titor encargado da formación inicial en igualdade de novos e novas docentes, digamos que entran a traballar, digamos, dentro da Consellería, é dicir, os novos profes de Galiza. Eu mesmo, digamos, fixen esta formación no 2020 e realmente foi moi interesante. Bueno, pois con todos vos, Pepe Cabido. Ahora, vale. Ben, decía, bueno, primeiro agradecer a Daniela as súas palabras, agradecer a Aula Castelao de Filosofía, a Monse, a Alex, que insistiron moito en que viñera aquí. No primeiro momento eu dixen, Dios mío, onde vou ir eu, non? Que eu sempre estive dese lado, non? Como podo dicir eu algo que poda interesar a este foro de pensamento. Bueno, pois, contovos un poquinho, para empezar, decía, e antes de soltarvos un pouco o rollo teórico, non, de por que traballo isto, non? Por que e para que, pois como empezou isto. É moi importante, ademais do agradecemento que xa dixen, tamén o recoñecemento, non? E o recoñecemento é o meu centro de Muros. Hoxe estou no IES Antón Fraguas, onde teño un equipo de igualdade moi interesante, co que traballo moito e moi ben, pero tamén dicir que non existía, hasta hai 2 anos, non existía equipo de igualdade. Para mí foi un choque, vir dun centro como Muros, onde éramos un referente en igualdade, e de repente chegar a un sitio onde non existía, pois dime conta de todo o que temos que facer. Para mí era como pasar casi do ceo ao inferno. Si é certo que se recibiu ben a proposta de montar o equipo de igualdade, e a día de hoxe somos 40-50 personas traballando isto. Como empezou esta andaina miña? Pois ao principio con moito medo. No ano 2014, cando unha profesora de matemáticas amiga e compañera tamén do sindicato Estega, pois preguntoume que facía eu para traballar a igualdade desde a materia de filosofía. Sabía que traballaba desde había moitos anos, xa desde os anos 90. E como me iba? Porque ela viña enfadada dunha clase onde se lle revolucionaran todos, os nenos e as nenas, de primeiro de ESO, creo que era, e hasta lle salira o termo feminazi, non? E entonces viña como impactada e impresionada. E entón ali propúxome, e, bueno, decía ela que unha das causas era que os tíos lle monopolizaban o debate. E entón eu dixen, pois a mí tamén me pasa a veces.
Si é certo que a veces os debates que se daban nos espazos mixtos, non? Pois eran debates puerís, eran debates pouco productivos, non? E moitas veces, non sei se vos pasa a vos tamén, reproducíanse os micromachismos, volvía a haber moito protagonismo masculino, curiosamente aí, as nenas que estaban máis apoderadas, pois de alguma forma acusaban con os seus argumentos e ben feitos os nenos. Eles puñanse en actitud vitimista, me estás culpando do que non fixen, non? Entón, ao final, eu via que salía culpabilizado o feminismo. Era unha sensación que eu tiña como docente, non? E a veces me cuestionaba se estaba legitimando aquilo que eu criticaba, non? Aquilo o que xe queremos loitar ou pôr de manifesto aquí, que é a contrahexemonía, non? Entón, se estaba, de alguma forma, legitimando a hexemonía heteropatriarcal, non? Entón, empezamos a pensar e a decir, bueno, por que non facemos esa experiencia, que non é nosa, que xa as feministas islandesas o tiñan posto en práctica, non? De facer obradoiros separados por sexos. Isto non sustituye os espazos mixtos, non? En absoluto. Pero sí é certo que lle dá outra óptica. Sí é certo que podemos traballar aspectos que non podemos traballar en espazos mixtos. E, digamos, un pouco a idea que o relato co que as persoas medramos normalmente é un relato distinto para homes que para mulleres, non? E entón queríamos dirixirnos a eles e a elas de forma distinta, con enfoques distintos, a ver que salía, non? Claro, porque a ollada para deconstruir o que é ser muller ou ser home, non? Pois é distinta, non? O exemplo que puñamos nós e que puño moitas veces é o exemplo do amor. O que a mí me di a socialización masculina sobre o amor é moi distinta o que lle di a unha muller, non? Entón, partindo deso, pois, eu botei mandar. A primeira vez, podo vos asegurar que iba morto de medo, porque non tiña nin referentes, nin tiña material. Empecé a buscar polas redes, atopei, sempre recordo, sempre quedoume grabado, non? Unha especie de obradoiro, taller, chamanlle, non? En Jaén, de homes pola igualdade, e, bueno, pero era tremendamente difícil, dali collín algunha idea, e ao final dixen, bueno, construíro, non? Empecé a construílo. Por que tamén creo que hai que facer isto? Porque, bueno, a nós sempre se nos di que temos que traballar o espírito crítico do alumnado, e me parece que a crítica que empeza por un mismo tal vez é a que mellor se fundamenta e a que mellor pode cambiar tanto no individual como logo no colectivo, non? E logo, eu creía, ademais, que con estes obradoiros podíamos eliminar, e eu penso que se conseguiu en parte, non? Certas actitudes tóxicas, non? Tóxicas para os homes tamén. E, bueno, en xeral os obxectivos, e xa remato un pouco así esta pequena historia, non? Os obxectivos xerais do obradoiro, non? Pois era, eso, traballar pola igualdade efectiva, de construir a masculinidade tradicional, que os nenos coñezan a orixe do noso comportamento masculino e, sobre todo, as consecuencias negativas para os homes, non? Que é eso da socialización masculina, non? E por qué? E por qué pode ser pernicioso, non? Tamén é moi importante, e eu tamén volo aconsello, non? Se me permitides darvos un consello, temos que intentar evitar o sentimento de culpa. Creo que non lle fai nada ben a causa, e os nenos teñen. Eso sí, temos que responsabilizalos. Temos que dicirlle, non sodes culpables, aínda, pero sí responsables. Responsables dun discurso e de reproducirlo. Non? E iso hai que ensinarlo, porque non teñen ferramentas aínda. Non? E, de alguma forma, o que se pretende é aprender a reconstruir, digamos, outra forma de ser home, non? Unha forma que pode ser, desde o meu punto de vista, máis feliz e máis libre, non? E apoderar as disidencias. Os nenos distintos nos centros están silenciados, están invisibilizados. Os homes distintos existen. O que pasa é que non se ven. E nos centros, o modelo malote, o modelo máis dominante, o modelo máis competitivo, o modelo máis deportista, é o modelo que triunfa, non? E entón, de alguma forma, o obradoiro que pretende é eso, intentar poñerlle a mollas gafas azuis e que tú identifiques eses comportamentos tóxicos. Esas gafas azuis puxenas eu. É dicir, desde que empecé a ler isto, desde que empecé a traballar, digamos, non o tema de igualdade, che hai moitos máis anos, pero sí o tema
da igualdade centrada en min, na masculinidade, si é certo que identifico en min eses comportamentos que pensaba que non eran, pero sobre todo, vos lo contarei durante a charla, se me dá tempo, porque eu teño, como vedes, moito rollo, estou empezando, pois servime para traballar mellor cos alumnos e, sobre todo, cos valóns. E mellor, incluso, cando fui xefe de estudios, creo que cambiei moito a miña percepción de como teñamos que tratar os nenos, especialmente os que nos dan traballo aos xefes de estudios. Logo vos lo conto. Bueno, o título. Permitidme que lea. Non suelo ler, pero vou a ler uns textos, porque a charla, en principio, cando me contactaron para falar, era un pouco explicar todo o que fago, as preguntas e iso. E, a verdad, estou un pouco canso de facelo en outros centros cando vou a falar, non? Que se me piden. E me parecía que para a Semana de Filosofía pois tinha que facer algo, pois, bueno, pois darlle un tamiz un pouquiño do que eu vivo, non? Que é isto da filosofía, non? E entón, pois, pensei en explicarvos cal é a xustificación do Obradoiro, por iso estamos aquí nesta semana, e a xustificación ideolóxica, filosófica, que é que vou pasar agora, e a partir de aí vou ir, según me vayan vindo un pouco a cabeza, vou vos explicar cousas que fago cos nenos. Despois, o tempo que teñamos para o debate, para as preguntas, amplíovos, preguntádeme, e falamos da polémica, porque é polémico, obviamente, segregar, separar, non segregar, separar por sexos é polémico, claro que sí, son consciente, pero deso casi o deixamos para o debate. Permitidme que o lea en castelán, porque non me deu tempo de traducilo, son, por desgracia, que temos así, e traducilo ao mesmo tempo é un poquinho máis complicado. Vamos a ler uns textos, que seguramente a maioría de vos coñecedes, pero que me interesa para comenzar. Pues, del modo siguiente, ¿juzgamos acaso que las hembras de los perros guardianes deben vigilar, al igual que ellos, cazar en su compañía y hacer todo lo demás en común? ¿O, por el contrario, que han de quedarse en sus casas, imposibilitadas por los partos y la alimentación de sus cachorros, en tanto los machos realizan los trabajos y se aplican al cuidado de los rebaños? A nuestro juicio, todo ha de ser común, dijo, pero a las unas las consideramos como más débiles y a los otros como más fuertes. Pero, arguí yo, ¿y podremos exigir de un animal unas tareas determinadas si no le damos la formación y educación necesarias para ellas? Pero, dije yo, de todo esto, ¿qué es lo que te parece más risible? ¿Será acaso el ver a las mujeres completamente desnudas, ejercitándose en las palestras junto a los hombres? Y no solo a las jóvenes, sino también a las viejas, siguiendo el ejemplo de esos viejos que gustan todavía de acudir a los gimnasios, a pesar de lo arrugados y faltos de atractivo con que se presentan a la vista. Remato esta primera parte. Más dije yo, puesto que ya hemos iniciado la cuestión, no nos detengamos ante las burlas de los que nos critican, por mucho y grande que sea lo que ellos digan respecto a la innovación que introducimos en el ejercicio de la gimnasia y de la música, y no menos en el manejo de las armas y la monta de los caballos. Supoño que todos e todas coñecedes o texto de quen é, logo digo para aquelas persoas que non sabes de filosofía. E ora leo outros. Y puesto que el logos y la forma son superiores a la materia por naturaleza, también es mejor que lo superior esté separado de lo inferior. Por eso es por lo que siempre que es posible y hasta donde es posible, el macho está separado de la hembra, ya que él es mejor y más divino al poseer el principio del movimiento, mientras que la hembra sirve de materia. Sin embargo, el macho se junta con la hembra para la reproducción, porque este es un tema que nos concierne a ambos. La razón es que la hembra es como si fuera un macho deforme y la descarga menstrual es semen, solo que impuro. Le falta un elemento básico, el alma. Este elemento ha de ser aportado por el semen masculino y cuando el residuo femenino lo reciba, entonces se forma el feto. Remato xa dicindo, mientras el embrión femenino está todavía en el útero, crece lentamente debido a su frialdad, puesto que todo desarrollo es una especie de cocción, y ésta se produce con el calor,
pero cuando nace y se independiza de la madre, alcanza rápidamente la madurez y la vejez debido a su propia debilidad, porque todas las cosas inferiores llegan a su final moi deprisa. Ben, parto destes textos, para quen non os coñeza, podíamos seguir, logo podíamos seguir simplemente cunha frase, se queredes, permitidme só este, o, por ejemplo, lo que por naturaleza domina y lo dominado para su supervivencia, porque el que es capaz de previsión con su inteligencia es un gobernante por naturaleza y un jefe natural. En cambio, el que es capaz de realizar las cosas con su cuerpo es súbdito y esclavo, también por naturaleza. Por tal razón, amo y esclavo tienen una conveniencia mutua. En efecto, el macho es por naturaleza más apto para la dirección que la hembra, siempre que no esté en situación antinatural. Bueno, partindo de esto, ¿qué nos di aos homes? Ou que dos discursos hai aquí? Platón e Aristóteles, 2500 anos. Eu vou pasar 2500 anos, agora en breve, aos anos 80, 90, ou 2000, e logo hai 7, 8 anos. Estes son os tres textos que traigo así na miña cabeza. Aquí hai dos relatos. Un foi hexemónico. O de Aristóteles foi hexemónico. Desapareceu? Non. Sigue existindo. Eu mostrarei vos hoxe como, dentro do alumnado e do profesorado, sigue existindo. Era o debate, o relato público, o relato mostrable, é o relato de biologicista, onde somos distintos e, por naturaleza, temos tendencias distintas. É o relato como home obligatorio, non? Incluso políticamente correcto como home, entre os machos. Entre os machos, cando falo de machos heterosexuais. Non o dixen antes. Tamén é aconsellable que os obradoiros os fagan heterosexuais. Sería moi interesante, que isto tamén é polémico, porque nós formamos parte do pacto. E entón temos que dicirle aos nosos alumnos que non queremos ese pacto. E dicimoslle por qué. Ben, en cambio, o discurso de Platón, un poquinho, pois podemos dicirlo, pois máis coeducativo, ou máis igualitario, ou donde os homes podemos vernos pois en pé de igualdade as mulleres, non se visibiliza. Igual que pasa con outros discursos masculinos. Non? Esa masculinidade contrahexemónica, non? A masculinidade dun home que non acepta a sexualidade heterosexual, a masculinidade dun home que non lle gusta o deporte, a masculinidade dun home que non é violento, o que falaba hoxe Carlos Taibo aquí. Eu apoio os disidentes, eu apoio os que desertan, dixo, desertores, perdón. Eso é un exemplo de disidencia. Hoxe non se pode desertar dun exército. Como home, se tú desertas dun exército, rompes o pacto máis importante, que es la valentía. El hombre tiene que tener la valentía y el coraje de morir por su patria. Ben, podedes ver as procesiones do outro día de la Legión Española. É un exemplo do home que eu nunca serei, non? Ben, cal é o noso papel como docentes? É que o noso papel como docentes é moi importante. É xenerar un discurso novo e volvo a insistir, o discurso podemos dar calquera, da igual que o de unha muller, que o de un home, da igual condición sexual. Pero é moi importante que nestes obradoiros, e aí temos nós un papel especialmente importante, os docentes heterosexuais, temos que dar un paso adiante. Dar un paso adiante, pasar a acción, darlle ferramentas aos meniños e, sobre todo, servir como modelos. Servir como modelos para realmente construir novos modelos de masculinidade. E eu, cando digo construir, non é tanto porque non existan. Por eso, a mí o título, cando falo deste título, non me gusta usar a palabra homes novos. Homes vos fui sempre. Homes que non aceptaban o discurso patriarcal, houve sempre. O único problema é a visibilización. Ben, esta é a primeira idea. A primeira idea que quería deixar clara con respecto ao título. Entón, neste sentido, eu creo que a filosofía quedanos unha tarefa moi importante por diante, que é esta. É intentar facer unha crítica do que se nos dixo na filosofía sobre que é ser home. Estes dous textos a min dime que como mínimo teño que ser forte e valente. Ben, eu considero, ou penso, que a masculinidade hexemónica forma parte da superestructura, é unha ideoloxía, transversal, que decir transcultural en este caso. Están todas as culturas.
e incluso, pues, bueno, é interclase. É dicir, aquí vemos moitas veces o debate que podemos ter é por que fan isto homes de esquerdas, por que homes de esquerdas maltratan, ou por que homes de esquerdas son capaces de matar os seus fillos, como pasou outro día en Madrid, non? Porque máis estructural, ven de outro lugar, non é unha cuestión só de clase. Se nos fixamos nas castas da India, un intocable non pode entrar na fonte mentre eu collo auga. Pero un intocable ten dereito ao acceso ao corpo dunha muller. Quítaselle todo o dereito, pero hai un que nunca se lle quitou. Non? E entón, en ese sentido, desde o meu punto de vista, a masculinidade hexemónica vai condicionar a conduta individual, dime como debo comportarme, desto do que falo cos nenos, e tamén a colectiva, non? Como temos que comportarnos en público, non? E logo, pois, vai a determinar un modelo económico que desde o meu punto de vista, pois, pode ser esclavista, pode ser feudal, e hoxe é capitalista porque interesa. É un modelo válido para un modelo competitivo, para un modelo desigual, para un modelo xerárquico, porque a masculinidade tradicional é xerárquica, non? E comeza na familia. Vale, por eso é moi importante o que a mí me dio o feminismo, non? É dicir, porque eu levo do feminismo a traballar na miña vida e na miña acción docente. Pois esa frase, que todos e todos coñecedes, que o personal é político. Por que nos interesa que o personal sea velo como privado, velo como algo que donde non me teño que meter? Pois porque elimina a crítica. Porque así eu non teño que meterme nas familias de outros. E cando era pequeno vi mulleres maltratadas. Eu acordo a miña nai, mira como lle deu isto, e non vou dicir nomes aquí en público. E como lle decía a outra xente, veciñas e veciños meus, e era un silencio, oías os choros, oías a veces os nenos, amigos meus, como lle pegaban os pais. Eso supoño que moitos de vos vivirían de isto como a min, e había un pacto de silencio. Entón, claro, se eu digo que iso é personal, non te metas comigo, pero eso non é de antaño, claro, tamén son maior xa, e por eso estou aquí, non? E entón, pois, lembro que hai pouco tempo, nunha reunión de amigos, fixo un improperio forte contra a súa muller, non sei que dixo forte, digo, te mato, dixo, e así, entre comillas en coña, entre comillas, digo, de moitas comillas, e dixo, que burro, que bruto, que mo te pasas, e dixo, tú con tu mujer e yo con la mía. Esa foi a resposta, non? Isto non é dun pasado antigo, é dun pasado actual, non? E entón, que pasa? Se iso é privado, entón, eu podo manter os mesmos privilexios na miña familia. É dicir, podo someter a miña muller ou podo mandar os meus fillos como eu queira. E logo, pois, provoca tamén a normalización, a naturalización do que é esta vida, do que é a miña vida privada, e, ao mesmo tempo, normalizamos un sistema inxusto, normalizamos un sistema desigual, un sistema xerárquico. E xustificamos a sumisión que comeza no inicio da nosa vida. Eu non teño moi claro, decíamos aquí, ao final que non o comentei, que foi primeiro. Se foi primeiro un sistema xerárquico, como nos di Marx, primeiro está a economía, primeiro está a estructura, a superestructura, a infraestructura e logo a superestructura. Non o teño claro. Eu non sei se primeiro foi unha forma de pensar, e logo, no caso da masculinidade, e logo, a partir de aí, se construye un sistema basado en eso, ou foi ao revés. Dame un pouco igual, pero o que sí está claro é que hai unha relación directa entre os sistemas inxustos e xerárquicos e o concepto de masculinidade heteropatriarcal ou hexemónica, ou como lle queramos chamar. Para que sirve este concepto? Pois, ou de onde ven, e para que nos sirve? Pois o primeiro, ven dun concepto esencialista de natureza. Eu todo o que lín en filosofía, casi sempre, maioritariamente, hasta o século XIX, prácticamente se nos consideraba a natureza humana como algo permanente e inmutable, pero eu nunca miraba que era sempre unha natureza humana considerada desde o lado masculino. E se nos fixamos, casi sempre se atribuye, aquí o que acabamos de ver neste texto, e en máis, desde Kant, el sexo bello e máis textos, se atribuye a racionalidade ao masculino fronte
as pasións o femenino. Pero o importante, e aquí onde quero irme centrando xa o percorrer da miña charla, é no tema das emocións. Para nós, as únicas emocións válidas ou interesantes que se atribuín ao masculino eran esta, a fortaleza e a valentía. Isto que me din os meus alumnos. Cando lles pregunto que sentimentos queres que che vexan, fago unha das preguntas, vou empezando así a falar do Obradoiro de vez en cando. Cando lles pregunto que queres que che vexan, de que queres que sentimentos ou emocións sean públicos en ti, todos contestan claramente a valentía, a fortaleza, os resultados, os éxitos. E que queres que non se vexa? A valentía aparece aí sempre. E aparece outro moi interesante, que é problemas nas familias. Casi todos os que digan os problemas familiares, casi todos, son os malotes. Os que tedes problemas con eles, nas clases, e logo vos falo tamén da figura do pai. E os que, nas xefaturas, temos que lidiar tamén con eles. Ben, que perigos trae isto? Pois, bueno, pois isto, o determinismo filosófico, o determinismo, sobre todo o actual neurocientífico, prefiero falar, non? E esa idea de que nacemos con unhas condicións biolóxicas insalvables e que cando yo empiezo a tener relaciones sexuales contigo, yo es que non podo parar. Yo non podo parar, pois que me lo dice mi biología. Claro, todo eso del non é non, non é para min. Claro, porque non me hago responsable desto, non? E entón aparece unha xustificación, pero non vayades pensar que isto é nos nenos, non? É dicir, aparece en compañeiros. Se me permitides contar unha anécdota, tú córtame. Se me permitides contar unha anécdota, é dicir, eu acordo unha vez que levei a un compañeiro, cando fago os obradoiros, pois intento que vayan compañeiros, porque eu estou canso. Entón quero que fagan máis homes. Ademais, non só porque estou canso, senón que o ideal sería que un home en cada instituto, como mínimo, pois fixera estas cousas, non? E logo que incluso premiara o correo, o currículo. Pero, bueno, fago así, para intentarlo, que doulles todo o material que teño, para que o sigan facendo. Aquel home veu un día ao obradoiro, e os días despois viñeron unhas alumnas a protestar porque estaba dando unha visión biologicista nunha materia de filosofía. O cal para min é un éxito, que viñeron a protestarme a mí. Eu identificaba como alguén que non estaba nese discurso. Falando con el, e xa o remato, dixo, todo isto que faz está ben, tal, non sei que, pero bueno, eu creo que hai cousas importantes tamén na masculinidade. Por exemplo, deixar pasar diante, iso é bo. Eu dixen, non entendeu nada. Pero logo, a renglón seguido, díxeme, bueno, aparte, non estou moi de acordo con eso. Eu creo que somos biología e iso, tú, porque cando unha muller... Por que as mulleres... Este é o argumento de todos os tíos. Este é o argumento de todos os tíos. Por que as mulleres non queren sexo? A ver se lo creen. Estou falando dun compañeiro de filosofía, non estou falando de un neno, e non é o único. E entón dinche, non queren sexo porque o que buscan... Este foi moi simpático, conto esta porque é simpático. O que buscan é homens así, pois, atléticos para perpetuar a especie. Se agora sabes, coñecedes o argumento, este non vos vou contar nada, pero é polo simpático. Anchotes, de mí non falaba, Anchotes tiña unhas cadeiras así, antes, cando me din conta, estaba tomando café, que se estaba describindo a sí mismo, non? E entón, dixen eu cando marchei, non sabía que dicir, tiña prisa, mas estaba, naquela xefe de estudo, nunca podía tomar café así con moita calma, dixen, mira, pois eu teño unha visión distinta do tema. A miña experiencia é que as mulleres, e perdónale porque vou ser bruto, cando queren follar, follan. Se non follan contigo, porque non lle gustas. Non é unha cuestión de unha tendencia oculta, non? Entón, bueno, a partir de aquí, que fago eu cos rapaces con isto? Vou contar un pouquiño. A primeira parte do obradoiro consta dividido en 4 partes. A primeira parte é unha parte onde deconstruyo isto. Fago lo da construcción social da masculinidade, non? Entón, poño xogos, non? Un deles é que me fagan atributos masculinos, femeninos, e con todos estes atributos físicos, psicolóxicos. É curioso de psicolóxicos, só lo conto. A inteligencia xa poñen do lado da muller. Xa superaron a Kant. A inteligencia poñen do lado da muller todos. É dicir, sin fisuras. Non? Neste caso, si é certo que logo, bueno, cando chegamos aos físicos e ao debate, pois, bueno, chegamos sempre al pene. É dicir,
Bueno, algunos sí, dudamos de algunos, pero chegamos a depender. Entón, basicamente, a pregunta que lle fago, non? Incluso lle fago un xogo así para atrapalos, non? Digo, bueno, imaginadevos que eu vos dou unha droga moi potente, e que vos durmo, e que vos rebano así os genitais, e tal. Eles fan así, todos así, como os matara, non? E entón, pois, que vos, ademais, son un ciruxán espectacular, vos reconstruye unha vulva, non? E levanta esta mañá, despertate da droga, miras, e que son? Non? Entón, automáticamente, quedan así un pouco, un home, claro. Dixo, non, bueno, isto que parece unha tontería, non? Que, bueno, pero os nenos pequenos hai que enganchalos a veces así por cousas deste tipo, é un pouco para pasar a seguinte pregunta, que lle fago é, ten un cachiño de carne pequeniña, bueno, para nós sempre así, pero pequeniña, así, ten un cachiño de carne que condicionar o meu carácter, o meu comportamento, o que teño que facer, o que esperan os demais de mí. Non. Pero, en cambio, se o fai. Pero non o fai porque o cachiño de carne me condicione nada. Non hai nada que me condicione. É porque alguén ou algués deciden que quen ten ese cachiño de carne ten que ter un comportamento. E entón empezo a explicarlle o que son os estereotipos masculinos na publicidade. Aquí teño moitísimas imaxes, non? De como se nos vende un modelo de éxito. O home ten que ter éxito, ten que ser proveedor, ten que ter unha serie de condicións para ser home. Senón, ten que ligar mogollón, ten que botar unha colonia e ter 7 mulleres ao redor, non? E vestido e as desnudas. Eso nos pasa a todos. Eu digo yo a todos, cando vamos polo pasillo, botas a colonia e vienen las de cuarto de eso e se te echan todas, non? Entón, claro, ao final somos uns frustrados, porque tens que ter éxito económico, tens que ter éxito político, tens que ter éxito no traballo, tens que ter éxitos follando, tens que ter éxito nas relacións. Entón, pero es que non pasa nunca eso. E entón, claro, acaba sendo un frustrado e acabas xustificando, logo moitas veces, a desigualdade. Esta é un pouco a primeira parte do obradoiro, que vos la conto así rapidamente. Ui, que Dios mío, vou aquí. Ben, que libros me marcaron a mí moito? Bueno, creo que xa non vou ler textos, se tiña aquí para lerlos, pero creo que xa... Vamos a ver, que dos libros, decíamos que pasaba de hai 2500 anos, aos anos, ao século XX, finais do XX. Ben, este libro, se non o coñecedes, creo que é un libro espectacular para que leades. Eu fixen estar un traballo co as miñas alumnas e alumnos e saliu nos xenial. De feito, iba a poñer aquí un vídeo para dixer, como é misto, non era o tema, non? É un libro que, a máis neste momento, que a guerra de Ucrania, pois vamos, creo que é un libro que hai que ler. Hai que ler. Se queremos saber de onde ven todo isto, todo o mundo teria que ler este libro, non? Este libro parte da idea de que hubo un tempo, hai unha serie de mitos sobre que hubo un tempo máis pacífico, non? Mitos que poden ser os mitos do paraíso, non? Ou outros mitos da Atlántida, non? E pregúntase se realmente eses modelos de sociedades máis pacíficas se realmente existiron ou non. A autora responde que sí, é unha feminista xudea, responde que sí, pero non responde que sí sin máis como cuestión ideolóxica, senón que dá datos e probas empíricas. Isto é o máis interesante do libro. Logo podemos discrepar, podemos non estar de acordo con algúns aspectos, pero pon datos que creo que sería moi importante que se traballara nos institutos, nos fixemos unha exposición, xusto antes da guerra, ademais, que é genial. Basicamente, a tese é que as sociedades ata prácticamente o século V a.C., eran sociedades, e non lle xaman matriarcais, iso tamén me gustou, non é iso, eran sociedades onde o femenino non era negativo, ao revés, eran sociedades onde a vida se valoraba, porque a vida era o que había, e o cuidado se valoraba, e a empatía, e eran sociedades máis solidarias. E o femenino non era propio nin dos homens nin das mulleres, é dicir, era o cuidado, a valoración da vida, era o normal das sociedades. E entón, aí distingue entre o modelo solidario, que hoxe xa falou un pouquinho Carlos Taibo do outro xeito, e o modelo dominador. Ela logo fala das invasións que vieron, curiosamente, da zona de Rusia e para lá, e logo tamén fala da zona de Israel, e que trouxeron o modelo do guerreiro. E ese foi o modelo que triunfou. E de feito, fixenlle, e se nos fixamos, fixenlle o traballo ás miñas alumnas e alumnos, que buscaran estatuas nas cidades. E se te buscas estatuas nas cidades, vedes sempre guerreiros. Tamén hai guerreiros, sí. Pero cantas estatuas hai de homes ou mulleres cuidando?
dando vida, traballando, son moi poucas. En cambio, o modelo guerreiro foi o que triunfou. Bueno, a tese moi interesante, baseado tamén na aparición, os datos empíricos son de arqueoloxía, baseados tamén na arqueoloxía, e como as deusas, a divinidade, que se veneraba nesa época, nesas sociedades, repito, anteriores ao século V antes de Cristo, pois, que serían os últimos vestixios, ela fala de Creta, os últimos vestixios deste tipo de sociedades, pois sería un exemplo de como divinizas realmente aquilo que queres. Este foi un elemento central, e é moi importante isto que di. El modelo guerrero, los hombres non son por naturaleza violentos. Foi un modelo imposto, e foi un modelo dominador, e foi un modelo hexemónico. E outro libro que me marcou, que, bueno, non vou dicir aquí moito dele, pero si unha pregunta, facerme unha pregunta. Nos explicamos, e eu, primeiro, expliquei sempre o contractualismo como unha obviedade. Primeiro estaba a familia, iso xa dicía Aristóteles, e despois todo o demás, unión de familias e iso. E logo ven o contractualismo como unha especie de individuos, nos dicen, que deciden facer un pacto, pero hai algo que eu nunca me cuestionei e que me fixo cuestionar este libro, que é por que casi todos os filósofos nos falan de que a familia é casi a base da sociedade, da orixe da sociedade. E además a familia, claro, a familia que a que ti xa tes na cabeza, claro, tú vas a buscar no pasado o que ti xa tes, e ao mellor non é así. E esta muller o que nos fai é o seguinte, é que ese pacto do contractualismo que se dá entre individuos é un pacto masculino, donde non aparece o privado. É dicir, o privado queda fora do pacto. E entón, o que hai no fondo nese pacto é, atención a isto, isto que traballou con eles, é un pacto tácito entre os homes. E cal é ese pacto tácito? É o pacto do dereito ao acceso do corpo das mulleres. Dito así, como traballou isto cos nenos? Pois eu poñemos un exemplo así de como fago, pois para que eles vexan e como eu cheguei a iso. E digo yo aos rapaces, vamos a ver, tú se vas a unha discoteca e chegas ali, poño varios exemplos, pero bueno, un destes é este, e hai un tío con dúas tías, ou tío con unha tía, e tías solas, o tío con dúas tías falando. A quen lle podes entrar? Eles contestan ao unísono, a que está sola, ou se son mulleres. Claro, eu nunca pensei isto, e claro, eu dou por suposto que isto é propiedade de outro. Eles mesmos, cando lle pregunto polas súas irmás e a relación que tenían co do lado, din que non querrían co do lado, que non querrían que a súa irmá estuveran co do lado. Iso grave. Outra forma que lle fago para pensar en isto e o que foi a cultura da violencia creada en nós é exemplos como o seguinte. Vamos a imaginarnos que ás 3 da mañá nos vamos para casa. E a nosa casa está dentro dun parque, cerca dun parque, ou pasamos por un parque. Oímos voces. E nos vamos chegando. Bueno, e oír voces, ao mellor hasta nos poñemos un poquinho intranquilos, inseguros, porque, claro, somos homes, pero un poquinho de medo temos, a que sí, a veces sí. Bueno, non. Pois digo, e entón, eso. E según nos imos achegando, que preferimos que sexan homes ou mulleres? Unísono. Mulleres. Por qué? Porque temos medo. Temos medo uns homes de outros. Entre os homes, a cultura da violencia, da competitividade, está instaurada, é estrutural, e incluso é masculina. Xa non lle digo, cando lle digo mesmo, e ora pensa, ademais, que a tua mãe, a tua irmá, alguén que queres, unha amiga, que preferirías que foran? Hai algo a maiores, sí. E isto recoñécelo todos sin a máis mínima dúbida. É o único que lle fago a eles é preguntarlle. Tamén yo digo, non vos lo dixen a vos, non son un cura, eu sempre digo a eles tamén. Eu veño a que vos preguntedes. Eu non veño a dicirvos as recetas, eu que teño aquí unha posición moral, eu son moi igualitario, eu son feminista, eu son tal... Non son nada. Eu fago preguntas. E ala vos, e vos preguntade
preguntaremos isto. Bueno, vou pasar isto rápido, porque senón... Ben, e xa remato con esta primeira parte, que quen reacciona contra todo isto? Contra que lo privado non sea público, contra a idea de que non somos por natureza violentos, podemos ter outros mundos distintos, etc. Pois é o feminismo. Que é unha ideoloxía? Claro que sí. Cando din que é unha ideoloxía de xénero, claro, sí. A ideoloxía de xénero a mí non me molesta. Cando se critique, pois claro, a ideoloxía non é mala, a ideoloxía, sobre todo, cando é crítica, pois claro que é boa. Unha ideoloxía que a mí me invita a mobilizarme, a loitar. É un método tamén, é unha especie de método de desenmascaramento do poder, tamén nos invita. Para min é unha filosofía da sospeita, tal vez esta sería a cuarta, pero a cuarta que incluye todas, porque realmente eu desde o feminismo sempre vexo que, se cuestiona a política, cuestiona unha política de poder, unha política hexemónica, xerárquica, é tamén un cuestionamento económico, do modelo capitalista, do modelo de competencia sexual, educativa, que vos vou dicir eu. Entón, basicamente, o que nos ven a alertar o feminismo é que o prezo é moi alto. O prezo de manter o poder e o poder que temos os heterosexuais, homes, é moi alto para os privilexios que temos. Entón, cal é o papel dos homes? O papel dos homes ante o feminismo e é o que lle pasa aos nenos, é o contradiscurso. É dicir, que está pasando? Pero non queren, que queren máis? Se aquí xa teñen a igualdade. Pero que nos están pedindo? É dicir, agora, para ter unha relación sexual, hai que levar notario. É que isto, indirectamente, hasta mo di o meu fillo. Non está lonxe isto. E eu escoito por aí. Entón, o contradiscurso, que o teña a ultradereita está ben, pero que nós a veces caíamos neso é un perigo, porque estamos fundamentando un discurso tremendamente reaccionario. Non só reaccionario, senón desigual. E que non nos fai ben, non nos fai ben. E veremos por qué. Cales son un pouco os motivos deste contradiscurso? Pois, non sabemos como actuar nun espazo onde tiñamos moi claro cales eran os papeles de cada un de nós. Agora, nun mundo onde as mulleres levan máis de 100 anos, 200 anos, podemos decir, falando de si mismas, loitando contra a xemonía dun modelo masculino, contra unha ideoloxía, non contra os homes. Que é o que lle digo aos nenos? O feminismo é unha ideoloxía que loita contra outra ideoloxía, non loita contra min. O feminismo quérete. Como unha mãe feminista vai loitar contra os seus fillos? Só por principios. Como o feminismo, cando lle di a un sistema que se a muller non pudo traballar e todo o teu pai ten que pasarlle a pensión, entón a pensión beneficiate a ti. Está queréndote a ti, como tío. Entón, iso é moi importante que os nenos escoiten isto porque non está calándose ese contradiscurso. Por que é difícil? Porque nós somos suxeito a xente. É moi fácil loitar contra o franquismo ou contra o racismo, porque son os outros. Pero cando temos que facer unha tarefa de introspección e saber, desde a nosa bondade, que claro que somos vos, os homens tamén, aqueles aspectos que por tradición, por costume, por ideoloxía, pois fixemos mal e a partir de aí comenzar, é especialmente difícil. Por esa aí deben a actitude defensiva. É moi difícil, ou casi imposible, rachar o círculo. Salir do círculo da masculinidade é difícil, non? E logo, sobre todo, faltan modelos, e aí onde entramos nós, aí onde entramos os homes. Cal é o noso papel? Escoitar, porque falar falamos, é un exemplo, e acompañar, pero para transformar, para cambiar. É dicir, vale que vayamos o 8 de marzo, vale que vayamos a unha manifestación, pero temos que dar pasos máis adiante, non? E, sobre todo, falar entre nós. De que temos que falar? Dos privilexios. Como que non son un ser privilexiado? Os nenos, e gran parte do discurso da masculinidade, non só os nenos, sino de foros de homes, consideran que non temos privilexios, que o feminismo é un intento de privilexiar a muller, non? Eu fagolle preguntas como esas. Eu acordo hai como 20 ou 30 anos que viña esta semana de filosofía e viña con unhas amigas e montou con nós, traía euro o coche, unha muller que era peruana e lembro, quedoume grabada aquela frase, falando no coche, éramos 4, e dixo, ustedes non saben lo que significa para mí poder ir a cenar de noche
y volver a casa sola. En mi país, Lima, es imposible. Como mujer, es imposible. Estou falo vos de aí 20 anos. Iso non é un privilexio. Pero, bueno, non podemos contar os básicos. É dicir, e isto enseguida os recoñecen os nenos, non? Porque o primeiro momento do Obradoiro é vos ser moi así, Estamos todos xuntos, eu sempre digo que gustaría que se gravaran os obradoiros cunha cámara, en silencio, oculta, para que virandes o inicio e o final, cando empezo a facer preguntas incómodas sobre isto, cando eu pregunto polo pai, que ahora vos digo e iso. Entón, os nenos aquí empezan a darse conta, digo, pero vamos a ver, eu teño un ciclo de electricidade no meu centro, sempre digo o meu centro de Fontexería, onde estaba. Non hai mulleres, claro que poden ir, claro que a lei lles permite, pero vamos a ver, que temos na cabeza? Eu se agora chamo a un técnico, xa digo técnico, se chamo a un fontanero a un electricista, que me vai vir? É dicir, pero seamos un pouco honestos, simplemente seamos honestos, podemos ser deshonestos, podemos dir, xa está, non van porque non queren, non van porque súa abuela, súa abuelo, súa padre, onde va, nena, porque el empresario vai esperar os currículos de tíos, é dicir, podemos ser deshonestos. Eu se a miña filla me di, eu sempre digo que teño un experimento social porque teño mellizos, neno e nena. Se a miña filla me di que vai estudiar electricidade para ser electricista, obviamente, claro que animaría todo o que poidera, pero diríalle, sendo consciente, que o vai ter difícil, que o vai ter máis complicado. E iso chamase privilexio, eu non o teño. E como iso podíamos poñer outros moitos, non? Para que? Para que temos que falar? Pois, bueno, nós temos que buscar relatos distintos, o socializar de forma distinta, deixar que os nenos sean distintos, que fagan deporte ou non fagan, que sean tímidos, que sean introvertidos, que se queiran a sí mismos como son, e sobre todo que non se metan con eles os outros, porque si o pasan mal, non? Cando eu traballo os obradoiros, unha das partes máis chulas é cando empezo a falar, eu son así un pouco bruto, xa vos lo digo, porque senón non sale. Entón, digo, pois, o neno que vexo físicamente máis inaxeitado, o neno que é de un color distinto, o neno que é gordo, o neno que é baixiño, digo, cantas veces se meteron contigo? E contigo? Ao principio, digo, nunca se chamaron gordo. Entón, esa parte é difícil, pero sai. Conto anécdotas, por exemplo, en Brión, contovos como un neno chorando, dixo, empezaron a salir ali, sí, porque tú me fixeches isto, e ti me chamaches isto, e ti non me deixabas xogar a fútbol, ou me collers do final, porque non lo fan, non lo facemos entre nós. E entón, pois, esta necesidade de que os nenos saquen fora, que poden ser de outro xeito, e que temos que respetalo, e sobre todo que vamos a chamar os malotes, os outros fano non por mal, é porque o aprenderon sempre así. E que saco de aquí? Unha conclusión. Eles dinche, non, pero a mí non me parece mal. E eu digo, mentiroso. Como non te vai parecer mal a mí que me chamen Canoso todos os días? Ou Bello todos os días? Despectivamente. Como non vai parecer mal? E moitos deles, dicíamos en Brión, chegaron a dicirme, contaban como chegaban de noite, contaban ali, públicamente, como rompían platos e o pai non sabía por qué. Como un dixo que estuvera todo verán, por culpa, dixo así, por culpa túa estuve todo verán porque non parabas de chamarme gordo, e era un rapaciño que era delgadiño e tal. E entón, ca camiseta non me bañei todo verán na piscina. Bueno, este tipo de cousas saen, é o inicio do obradoiro, e é por iso que é necesario. E onde hai que ensinar este relato? Na universidade. Nós non temos aínda referentes, non temos discurso. Os libros que vos digo que ao final están aí na presentación, que non vou dar chegado, pois os libros son de hai 20 anos, non son de antronte, non? E entón, é dicir, eu creo que nós temos que intentar deconstruir este concepto que fago no obradoiro e salir dese modelo, eu chamo unidimensional, sabedes que uso a filosofía para aplicala a este tema, non? E logo, bueno, onde se nos forma en os axentes de socialización. Entón, vou a descansar, non porque este cansado, pero sí porque creo que é un vídeo que é bo que o vexades, non funciona, como vedes, pero funciona aquí. Dura 5 minutos, se vedes que é moito, pois paramos, non? Eu non teño prisa, pero vos. E entón, pois, perdón, por non poñer as gafas, este é un conto rapidamente. Moitas veces eu vía como atopábamos moitas cousas de estereotipos femeninos, pero non había nada de estereotipos masculinos.
E entón, cando empecé co este Obradoiro, pois empecé a buscar, e só atopei este. É que tampouco é moito máis, non? E agora sí é certo que hai máis vídeos. Isto é moi importante para os nenos poñerlle vídeos, o sea, que sean os obradoiros dinámicos, moi audiovisual, moitas imaxes e iso. Vou a poñer porque creo que... All I wanted was to help you. I only wanted to help! And what did you say to me? Fly home, buddy. I work alone. It tore me apart. But I learned an important lesson. You can't count on anyone, especially your heroes. I was wrong to treat you that way. I'm sorry. See? Now you respect me, because I'm a threat. How many Disney movies did you see as a child? How many times did you watch your favorite one? And how many of those songs can you still sing all the lyrics to? The way the media influences the way we think is much less immediate and much less a sort of straightforward impact on the way we think. And it's much more a question of creating a certain environment of images that we grow up in and that we become used to. And after a while, those images will begin to shape what we know and what we understand about the world. And that's not an immediate kind of whiz-bang effect. That's a slow, accumulative effect, and it's much more subtle. Let's take a look-see. Hate your hair. Not likely. Yikes, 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 and let me guess, you have a great personality. Most Disney movies revolve around a heterosexual relationship between a hero and a heroine. Feminists have studied what these relationships tell girls about themselves, but it is just as important to think about what they tell boys about how real men interact with and think about women. Often, the message to boys, both implicitly and explicitly, is that men should view women as objects of pleasure or as servants to please them. You didn't miss a shot, Gaston! You're the greatest hunter in the whole world! I know. No beast alive stands a chance against you! And no girl for that matter! It's true, LeFou. And I've got my sights set on... Disney movies glorify one particular body type above all others: chiseled abs, a barrel chest, and massive arms. Men with any other body type in Disney movies are generally outcasts or weak and subservient. One of the most extreme examples is the contrast between the very powerful Gaston and the bumbling LeFou in Beauty and the Beast. That's right. And every station is covered with halo. In Mulan, when Mulan joins the army by attempting to pass as a man, she is taught very quickly that masculinity is defined primarily by strength and physical prowess. We must be swift as the coursing river, with all the force of a great typhoon, with all the strength of a raging fire, mysterious as the dark side. The masculinity of violence and dominance is very clear in Disney films, where an unwillingness to fight or prove dominance is often shown as pitiful. What's the matter, beast? Too kind and gentle to fight back. The climactic scene of most Disney films is a battle between two men. The violent battle to win the love of a woman or maintain pride and status
is the most important scene in establishing which of these characters is the better man. As you wish, Your Be a first stepping stone. What might happen if Disney and the wider... But what does it mean when sex... So we've seen pretty clearly the image of masculinity that Disney films show us. But what does it mean when sexism, strength, and dominance are the primary portrayals of masculinity that boys see? What might happen if Disney and the wider media moved outside of simple stereotypes and embraced caring, compassion, and vulnerability as valid parts of masculinity? There are no easy answers, but I believe that it could be a first stepping stone in breaking a cycle which leaves many boys feeling physically inadequate and emotionally detached. Perdón. Este vídeo, que eu non sei onde está aquí a presentación, se a pechei, perdón. Pois, bueno, creo que traballa, se podéramos resumir, aquí aparece desde o mito da beleza. Imaginadvos como se sinten os nenos, non? Perdona que debín pechar a presentación. Como se sinten os nenos cando ves eses personaxes gordos, cando ves eses personaxes débiles, non? Cando ves eses personaxes que non son aceptados, os personaxes que se negan a pelexar. Para un neno nesas idades, ou desde tan pequenos, pois é realmente duro. Que máis aparece aí? Deixadme ver aquí un segundiño. A ver si... Hai que é especialmente importante para eles a cobardía, non? O dereito que aparece aquí, o dereito a xogar o corpo das mulleres. Escollo a esta, hai que parecer lista, guapa, non? A loita para unha muller, bueno, supoño que vos pasou a todos, non? Non tuvestes debate na clase sobre isto, cando, vamos, que foi unha cousa, pero máis justifica, todo o mundo justifica, bueno, mayoritariamente justifica o que pasou, pero isto dá igual, e volvo ao de antes, interclase, dá igual o nivel económico, o nivel ideolóxico, etc. Isto é un acto de machismo puro, de masculinidade hexemónica, polas dúas partes. Polas dúas partes. Por a primeira parte, é dicir, porque el ten dereito a sempre xulgar o corpo dunha muller, a dicir se está guapa ou tal, que eu aí, é certo que teño o meu conflito filosófico, vale, a liberdade de expresión, tu tens liberdade de expresión, e simplemente, pois, a partir de aí, non foi unha broma, digamos, que vai a pasar a posteridade, pero a reacción do individuo é unha reacción masculina que se espera dun macho que ten que ser o que defende a muller e que a defende con violencia e se justifica como se fora algo normal. Que pasaría se fora unha muller a que fai a broma e o home lle pega a muller? Por que justificamos entre homes estas actitudes? Por que as normalizamos? E entón, bueno, pois, isto daría para moitos debates. Donde continúa isto? Donde continúa toda esta formación tal? Pois na familia, no grupo de pares, especialmente na familia. Isto é unha das partes máis importantes do Obradoiro. Cando lle preguntas polo pai. Vou meter só un segundillo a contarvos isto. Eu, cando fago Obradoiro, digo como é o teu pai. Cantas veces o teu pai che di que te quere? Cantas veces o teu pai te abraza? Cantas veces o teu pai di que eres o máis importante do mundo? Cantas veces o teu pai te di non pelexes, fillo? Cantas veces o teu pai lévate contigo a calquer lugar para ver o mundo, para pasear, Que discurso che a teu pai? Bueno, alucinados co que aínda hai. É certo que o mundo cambiou. É certo que cada vez hai pais máis afectivos, cariñosos, etc. Moi distintos aos nosos, que eran ausentes, cando menos, ou violentos. Na maior parte dos casos. E iso non damos rachado o círculo, é moi difícil romper ese círculo. E eles, aquí, podemos asegurar que iso que por de gravar, ese momento inicial de que todos aquí somos homes, machos, tal, e cando empezas con isto, e aquí son o 90% os malotes. A maior parte de nenos que teñen problemas no instituto ten que ver ca figura do pai. E isto, eu empíricamente non teño un estudio, pero teño a praxe de ser xefe de estudios.
conto solo un detalliño. Unha vez un neno moi malote que tiña castigado como era no Magosto, xa a pandemia xa me olvido das celebracións que facíamos antes, é moito tempo que non celebramos o Magosto. Pois no Magosto, e fun a buscar, porque me daba pena, estábamos todos celebrando o Magosto menos el ali, entón fun a buscar, volvín a falar con el, xa era enésima vez, estábamos falando xa 3 anos seguidos, pero dando a lata, era un rapaz boiño, un mangallón grande. E entón, cando na conversa, dixen, pero que pensa o teu pai de todo isto? Que che mando todos os días partes, que non sei que, che mando constantemente, e iso. Meu pai nada, meu pai pasa de todo, meu pai chega a casa, mándame do sofá fora, e que vaya pa ali, a habitación, que ele quere ver a televisión, pero nada. E cando a miña nai lle di algo, ele di que é cousa miña dele. E tú que pensas disso? E dime, por mí millor. Así só tiña unha bronca. Claro, ele economizaba, claro. Pero era mentira. E dixen, estás mentindo. A ti non te gustaría que o teu pai viñera aquí? E se preocupara por ti. E dixera como te sintes, ou por que faz isto. Non, tío, o pai moi violento, era un pai tremendamente violento, non? E eu cheguei e dicir, o neno botouse a chorar. O neno era máis grande que a mí. O neno botouse a chorar e, bueno, a recoñecer a súa maneira esa falta que tiña e ese modelo que tiña na familia. E con isto podía poñer os máis casos, non? E entón, pois, todo isto continúa constantemente. Hai un, e non poño máis vídeos, prometo, pero este sí que quero poñelo. Hai un vídeo, coñecedes este Máscara na Caritas, e esta sí que lle poño aos rapaces porque é un trailer, son 2 minutos. É un vídeo, un documental que teníades que ver todos. É dicir, eu creo que teria que ver todo o mundo porque é a formación da masculinidade no deporte estadounidense. O sea, estadounidense. Libre, e xa non poño máis porque además teño que andar con este rollo de... E solo un segundinho. Porque isto resume un pouco o que vou dicir despois. E se vou ir rápido, pois xa... Creo que todo home... Stop crying. Stop with the tears. Don't cry. Pick yourself up. Stop with the emotion. Don't be a pussy. Don't let nobody disrespect you. Be cool and be kind of a dick. Always keep your mouth shut. Nobody likes a tattletale. Bros come before hoes. Don't let your woman run your life. You a bitch. What a fag. Get laid. Do something. Be a man. Be a man. Grow some balls. The 3 most destructive words that every man receives when he's a boy is when he's told to be a man. We've constructed an idea of masculinity in the United States that doesn't give young boys a way to feel secure in their masculinity, so we make them go prove it all the time. Within their peer group culture, each of them is posturing based on how the other boys are posturing, and what they end up missing is what they each really want, which is just that closeness. In good times, guys are like really close to each other, but when things get a little bit worse, you're on your own. From middle school, I had 4 really close friends. Once I kind of went into high school, I struggle finding people I can talk to because I feel like I'm not supposed to get help. Our kids get up every morning. They have to prepare their mask for how they're going to walk to school. A lot of our students don't know how to take the mask off. What is it you don't let people see? Almost 90% of you had pain and anger on the back of that paper. If you never cry, then you have all these feelings stuffed up inside of you, and then you can't get them out. They really buy into a culture that doesn't value what we've feminized. If we're in a culture that doesn't value caring, doesn't value relationships, doesn't value empathy, you are going to have boys and girls, men and women go crazy. I had anger issues in high school. I felt like an outcast. I've been suspended at least once every year I was here. We would just look for trouble and just like try to fight. Boys are more likely to act out. They're more likely to become aggressive. Most people miss that as depression, or see it as a conduct disorder, or just a bad kid. I felt like just giving up on life. You know, I actually had suicide thoughts in my head at 6th grade. I felt alone for a long time, and I actually thought about killing myself. Whether it's homicidal violence or suicidal violence, people resort to such desperate behavior only when they are feeling shamed and humiliated, or feel they would be if they didn't prove that they were real men. If you're told from day one, don't let nobody disrespect you, and this is the way you handle it as a man, respect is linked to violence. If I can man up, why step down from that, you feel me? It's like instinct. So man up, man up, man up, man up. Pull some fucking balls.
like a man. Be a man. For my kids, I was gonna end this hyper-masculine narrative here. A ver si ahora... Bueno, desde que cando lle pos este vídeo aos nenos, isto recoñécense todos, incluso xa antes de poñer o vídeo xa temos falado deste tema, non? Que está claro que nós estamos construídos en negativo, un home constituíse en contra de, non pode ser femenino, nin pode ser blando, tendente homosexual, nin pode ser un neno, non? Entón, pois, bueno, é unha forma de socializar un pouco complicada, non? Porque e logo, prácticamente, todo o que se nos di é o que non debe ser, non? Esta é, tal vez, unha das expresións peores, encerra toda unha ontoloxía, pero, sobre todo, un modelo de conducta. Un neno, cando lle preguntas, ele digo, a ver, conduce como un home, conduce rápido, mátate. Bebe como un home, emborráchate. Folla como un home, pues venga, dalo todo e como sexa. Los niños lo tienen claro. Cando lle preguntas, los niños e nosotros. Non creo que haxe ningún home aquí que non sepa o que significa ser un home en calquer contexto de estos que acabo de nomear ou calquer outro. Entón, que se construye con isto? Unha masculinidade que é tremendamente frágil. Hai un anuncio que pon pintura de ollos para homes, que existe agora, que non sabía que existía, e que lle chamaron pintura de guerra. Claro, non sei, a ver se van a pensar que somos homosexuais. Chamarlle pintura guerreira. Pois é tremendamente frágil. Ti non podes mostrar síntomas ou sinais de que non eres home, non? É exigente, tens que estar constantemente mostrando, non? Tens que xogar ben o fútbol, tens que conducir rápido, tens que beber, é tremendamente exigente. Entón, por iso, a ser tan exigente, facilmente vulnerable, enseguida se ríen de ti. Enseguida, se faz algo mal, enseguida hai a burla, acoso ou cousas peores, non? Eu usei ese concepto que me inventei así un día cansado de oír o de feminazi, non? Sempre digo o mismo. Quen a vixía? O gran hermano noso somos nós mesmos, o noso entorno, os nosos amigos. É dicir, non hai maior gran hermano que o que temos noso alrededor, os tíos. É dicir, porque como te salgas un pouco da norma, enseguida se che ríen. Se che ríen é de menos, unha burla, eso. E xa non che digo nada como seas homosexual. Ou como seas físicamente, vamos a chamar, non cumprindo o patrón. É dicir, o machinaje é moi complicado e é moi necesario para as condutas. Unha vez eu fixe un castigo, uns alumnos, unha corrección, un alumno colgou nunha páxina porno un vídeo dunha profesora. Un vídeo dunha profesora en X vídeos, e a profesora é unha persoa grande, alta, así digamos que tiña unha estrutura física pois máis masculina que femenina dentro do estereotipo. E entón esta muller, este rapaz que grabou o vídeo, había unhas alumnas tamén no vídeo, e logo colgou nesta páxina co título ofensivo que era el marimacho abusa de sus alumnos, tal, non sei que. Bueno, en todo este proceso que non vos conto, eu fixen 3 correccións. Claro, digo unha que foi moi polémica. A él, que se abriu un expediente, foi o único, porque eu desde que traballo isto non abro expedientes nos centros. Eu non abrín expedientes. É dicir, que os nenos, se sabemos traballar a masculinidade, eliminas a gran maioría dos conflitos. E iso é un dato empírico. É dicir, porque hai que ir a outros lugares para traballar con estes nenos que son malotes. Hai que ir ao lugar da familia e hai que chamar ao pai a falar con ele, moitas veces. Non sempre consigues, pero moitas veces. E con todos. Entón, castiguei a toda clase, porque o vídeo levaba unha semana rulando, sin controido, non poderon ir controido, esa mañá, e logo había 5 nenos que lle estaban aplaudindo mentre subía e o animaban a subir o vídeo. E eses tamén fixo un castigo intermedio. Non vos digo nada cando viñeron as máis próximas que veñen, como me puxeron en frases que dixeron moito teñen que sufrir os homes hoxe. Esas frases dixeron máis a min durante máis de 15-20 minutos de insultos e improperios, de como castigaba alguén que non fixera nada. E eu creo que son colaboradores necesarios. Cando falamos de rachar o círculo, cando falamos dos machinazis, cando falamos do círculo, cando falamos da disidencia, é que ese neno non acabe dándolle a palmadita, reíndonos, sino dicir, para. É dicirlle ao tipo que no vídeo de WhatsApp que nos tira para aí na Navidad unha tía en bolas, e este hombre que tirou este vídeo con unha tía en bolas, Papá Noel, devuélveme, aquí tienes el regalo, e déjame el regalo arriba tal, e tiene 2 hijas, e é universitario. É dicir, e é unha broma. E non somos conscientes do que eso pode facer sendo boa xente. A esa pirámide
do alto que cree que ten dereito a outras cousas sobre as mulleres. Está prohibido de sentir, e, bueno, o que lle traballo tamén nunha segunda parte é esa mochila, e fagolle a carga, pois podríamos usar aquí a Nietzsche, se quixéramos, a carga que supón ser homes, non? Todos esos mandatos, que son mandatos que non son escollidos nunca, que non son libres, son mitos da liberdade masculina, e que nos obligan a ser como somos. Somos, tal vez, do menos libre que existe na humanidade. Entón, a partir de aí, pois, bueno, emprento esos relatos do que significa ser home. Un home proveedor, se non eres proveedor, un mantenido, non? Se non eres forte, poderoso, violento, eu identifico como tal. Outro día enfadeime cun tío que casi me mata, na bicicleta. Piqueime con ele e cada minuto veo que estou facendo eu. É dicir, eso está interiorizado entre nós, esas reaccións violentas que temos competitivas, non? Que ten, eu ausente, ou me arrisco, eu recoñezo como tal, non? E moitas veces facémolo porque nos manda o grupo. Como tienes que facer algo que sea un pouco de risco, e se non o faz, eres un galiñas, non sei que, non sei canto, non? Estes son os relatos cos que medramos que hai que cambiar. E entón, o que intento dicir, esta é a parte tamén moi interesante do Obradoiro. Investigade, traballo de investigación. O Obradoiro a veces dura 8 10 horas, depende, duraba, porque tiña moitas titorías e iso. Buscade, quen morre? Eu digolle, o machismo mata máis a homes que a mulleres. Claro, esta frase dita así, claro, parecería de Vox. No, pero non é. É dicir, non. O machismo, a violencia é a violencia de xénero. Eso todos lo sabemos. E a muller morre por ser muller. Pero o machismo tamén mata os homes. O patriarcado mata os homes. Eu podo dicir que teño amigos mortos por eso. Por drogadicción, por alcoholismo. E en gran medida porque ten que ser un home como os demais. Incluso en algún accidente de tráfico, podo pensar que hubo amigos que usaban modelos masculinos que tiveron. E os imitaban. E imitar eses modelos é nefasto para os nenos. Por iso é necesario enseñarlle outras ferramentas. Cando lle poño como exemplo, que pasa se de repente vas a un pub, vamos ti, eu, e a miña moza. Entón a miña moza ponse ali a tomar algo, las horas, a falar, e de repente entra outro tío, e lle entra. Que esperan os machinaces que eu faga? Aí des unhas hostias, que mates! Eso xa non vos conto o que é, porque entre tíos o que se fala é curioso, a forma, eso si consigo que falen así, porque eu tamén lle falo así, e entón, digo eu que os voto, se non falades como homes, vos voto, porque así xenero esa confianza para chegar onde eu quero chegar. E entón eu simplemente lle digo, reflexionade, vamos a ver, hai dos opcións, vou ali, dou unhas hostias, me denuncia, acabo no cárcel. Ou se ele é máis grande que a min, dá máis el a min, e acabo no hospital. Entón, digo, o mandato da masculinidade é espectacular, é tremendamente inteligente, ou cárcel, ou hospital. Habrá opcións. Sí, pois fala con ela, mira, me estou sentindo incómodo, vente pa ali, e se non quere, pois, teño problema. Me vou pa casa e reflexionaré sobre mi vida e mi existencia e mi relación. Pero non teño que acabar no hospital ou no cárcere. É dicir, a masculinidade hexemónica é tóxica para os homes. É dicir, hai que facer, o que entenden, o fracaso escolar. Pero onde é o fracaso? O fracaso escolar é masculino. Os malotes son masculinos, porque é un modelo aceptable. Porque é incluso hasta certo punto venerado. Como eu digo, sí, tú vas ligar incluso. Aos 14, 15 anos vas ligar, pero logo digo, pero logo deixes de ligar, Logo deixes de ligar, porque non te van a querer. É dicir, as mulleres, por sorte, teñen moito discurso andado. E entón chegará un momento que os tíos como tú non van ir a ningún lado. E digolles, ahora mismo, cando outros días nunha garda e ven expulsados, algo tan simple como isto. Mira, hoxe estás así, e é simpático. Pero o normal destes comportamentos teus é que non acabes a eso. E se non acabas a eso, normal é que acabes, donde? Traballando en traballos de mierda. Donde los privilegios que tú creías que tienes y que tienes por ser hombre son a cambio de algo. ¿Y cuál es el cambio? Los privilegios que nos dan el capitalismo no son gratis como tíos. Son a cambio de aceptar la sumisión, de aceptar trabajos de mierda. Y esto dicho todos cuando me preguntas, ¿cómo está tu pai o tu nai no traballo? Y sometido, claro. A ti te permiten someter en la familia, pero a cambio te sometes al modelo. E entón, isto sí que o entenden. O fracaso escolar pode te levar non só a eso, malos traballos, incluso logo, pois, bueno, pois, a
a unha vida máis complicada, se non te leva alcohol, droga, etc. Este libro, outro que tens que ler. Se alguén quere rirse de sí mismo, que lea este libro. Ben, e isto é un pouco o cara ao final do Obradoiro, que quero dicir eu, que temos moito que gañar. Este home é un home heterosexual que se viste de muller en Londres, moi simpático, e dinos que, bueno, que se alguna vez non somos conscientes de que temos que gañar, pois é todo isto. Non teño moito tempo, pero sí, o tema central do Obradoiro é esa solidariedade. Cando a miña compañera me preguntaba, pero tú de que lle falas? Que queren volver, queren volver, queren volver. Sexo. Sexo. Dices tú, joder, non falaches de sexo, xa sei, porque teño moito rollo, pero sexo. É dicir, é o tema central, e además porque los teño enganchados cada pouco, e digo, a terceira parte é sexo. Entón, digo, se alguén cree que non está preparado, que se vaya. Claro, ningún heterosexual, ningún tío, vamos, sale diante dos outros tíos, ni locos, non? Entón, quedan ali. Esta parte si é unha parte que necesita unha reflexión. O tema da sexualidade necesita unha reflexión. Eu non os culpabilizo nunca de nada, nin lles falo, pero si falo da pornografía. É dicir, nós chegamos, digo nós, os canosos, chegamos ao sexo normalmente por descubrimento, as apalpadas, nunca mellor dito, non? Non digamos moito máis, non? Pero eles son pornoadictos. Entón, claro, o que eles chegaron realmente estalles provocando problemas de relación, problemas de erección, eles dinche todos, e isto sí que vos vai asustar. Cando lle pregunto que se espera dun home no sexo, non hai casi ningún que non poña a palabra dominación, dar caña, someter. Eso é todos os siglos. Tamén vos digo, son un home optimista. Non creo que o vayan a facer. É o que aprenderon. É o único que viron na súa vida. E non hai un que non recoñeza desde os 10, 11, 12 anos que consume porno. Un día, despois de facer un obradoiro, tuve unha charla cos pais, e liñe, mirade. Entón, empecé a dicir cousas que dicían os nenos, non sabían que nenos eran. Pero que non son? Que din? Ostras, porque non sabedes o que din. E son os vosos fillos. E se temos as ustedes, e que non coñecen outra cousa. O problema non é o porno. Non me vou a cuestionar se o tema del porno, ni siquiera lle cuestiono eso, ni cando lle falo da prostitución, non cuestiono nada disto. E simplemente me pregunta a mensaxe. A mensaxe que a mí me dá a prostitución cando vou de Berín a Chaves, as barras americanas, é que teño dereito ao corpo dunha muller. E a prostitución está me dando unha mensaxe semellante, que eu teño sexo por placer e elas por complacer. Eso é. E eles creen que teñen que ter la erección eterna, ser por marquistas mundiales del aguantar, ¿no? Tener un tamaño descomunal, e así sucesivamente. E isto, a día de hoxe, leede o libro da Amada Traba, Ámame, que é boísimo sobre isto, non? Hai un apartado sobre isto, e nese libro, pois, ela narra moi ben cales son as consecuencias. Incluso hai nenos, a día de hoxe, que non son capaces de ter relacións sexuais se non teñen unha película porno. Non é, o meu non é unha mensaxe moralista, pero está claro que este tipo de porno falle dano aos nenos, porque é o primeiro que ven con 11 anos. Non podemos deixar. Non podemos deixar as más de educación sexual na pornografía. Ese é o problema. Non é que tú veas unha película por un día e que te masturbes. No, ese non é o problema. É que sea unha cuestión moral. O problema é que a estrutura é esa e é dañino para os dous. E isto non o digo eu, é dicir, isto dino os estudios. Ben, remato. Cal é o horizonte? Bueno, pois, liberarnos de todo isto, desta forma chamo totalitaria. Por que totalitaria? Porque obviamente está prohibido disentir. Está prohibido, e se ríen de ti, e se mete contigo, e iso todo pois é moi difícil, e nós temos na nosa man liberarnos e, sobre todo, liberarlos a eles. Ou, polo menos, que se liberen a sí mesmos, é dicir, darlle camiños distintos. E iso, queremos, eu penso que serán moito máis libre, serán máis virtuosos, máis heróis, máis felices, máis fortes. É moi importante a última parte do obradoiro, cando falo dos homes, para apoderar os nenos gays, os nenos que non son capaces, nese momento, que teñen o seu dereito, de sair do armario, e que se sinten mal por iso, e cando non se sinten moitas veces, como mínimo cuestionados, cando non burlados, etc. Aquí se lle falo da miña relación
co mundo homosexual, claro, teño moitos amigos, como tamén evolucionei, como a miña homofobia evolucionou, porque tiña homofobia, tiña sin querer, non é que tiña ideolóxica, pero cando vin con os meus amigos gays, pois cando os vía bicarse nos anos 90, puñame como un can cando ve un gato cando ve un can, non? Porque non tiña esa normalidade, non? Entón, cando eu lle explico ahora que eu podo bicar a un tío, iso é un heterosexual. Bica, dame bico na boca. É que non pasa nada, estou aquí. Cousas máis serias, lle poño. Porque aí sale o tema do estereotipo de que el gay sempre quiere tener sexo contigo. Porque é mentira. Os meus fillos están toda a vida, estuveron con os meus amigos gays, a maioría deles, e van a dormir, volven aquí, estou tan moito máis tranquilo seguramente que se van co teu pai. Todo así yo digo, porque son heterosexual. E sei do que falo. Entón, claro, ser heróis é isto, claro. Entón, hai que facer heróis a este tipo de nenos. Isto que hai que intentar conseguir, non? E logo dicirte que teñen moito que ganar, non? Eu creo que temos que pasar da teoría, temos que intentar desobedecer, temos que facer algo máis, ir ás manifestacións tamén, pero temos que ese discurso. Non me vou poñer xa estes vídeos que hai aquí. Eu presente, eu digo que é inevitable. Os vídeos que hai aquí, só vos lo digo así un pouco polo alto, coñecedes este famoso vídeo de como se chama, de Gillette, que non me salía o nome agora, de Gillette, é un vídeo boísimo. Este impresiona aos nenos, porque aparte ponches dos modelos, dicho un modelo, non sei se coñecedes, non? E outro modelo, non? E é un vídeo moi interesante porque é o que quero traballar. Este está tamén o coñecedes, hai moitísimos, non hai moitísimos, teño moitos, pero hai uns cuantos, pero creo que non sei se conseguín casi todos, os que están nas redes. Este de tú tamén, aparece un Sibané, non sei se coñecedes un pouco o baloncesto da CB, é un xogador de baloncesto espectacular o seu discurso, aparecen os ministros do Interior, aparecen moitos homes de distintos sectores, onde dan ese paso adiante, non? Tú tamén podes acabar co teu machismo, tú tamén tens que dar un paso adiante. Este está moi ben, coñecedelo tamén, estes son amigos argentinos que son actores e que teñen moitos vídeos sobre, fan simulacións, non? De cando faz o piropo, non? Que eles, cando lle falo o piropo, prostitución, pornografía, digo, ben do mismo. Claro que un piropo en principio non está mal. Entón, sabedes que fan o saco, e digo, ven aquí. Entón, empezo a piropealo eu a poñerme así cerca del. Ai, que digo, ui, isto xa me molesta máis, claro. Entón, de onde ven? Só lle explico de onde ven. Ven dese pacto, do que falei ao inicio, do pacto de Paterman, e o dereito que teño ao uso do corpo da muller, a xulgalo, e a usalo, non? E esa é a mensaxe, non? Consecuencias, tanto no privado como no público. Pois son bastantes. Eu teño tido enfados, a veces, intento non falar deste tema, o mínimo posible cando estou tomando un viño, pero en algún momento, cando analizo isto, ou cando lle digo a algún amigo, ou lle digo, pensa nas tuas primeiras relacións sexuais, pensa se unha vez usamos a insistencia abusiva, pensa se fixemos algo que a mellor non volverías a facer hoxe, non? E penso que casi todos o fixemos. Cando unha vez yo dixen a un profesor e enseñei ese libro, pero isto ya está conseguido, yo vai ao parque con mi hija, entón lle falo do sexo e dice, pero eso é privado, eso dixo. As nosas relacións sexuais iniciais, o modelo que temos, pois probablemente a mellor non todas foron o libres para outra persona que deberían ter sido. E entón, claro que ten consecuencias. Ten consecuencias no público? No positivo, sí, por dixen. Eu como profesor deixo de ter conflitos. Cando te pongo a garda ahora e está el malote tal, xa lle dou o discurso, a ver que? Cando se salga el macho que llevar dentro, empezamos a falar, non te vou a castigar, digo así. Podería, teño poder para iso e para moito máis. Pero vou esperar a que che pase, se che baixe, e logo se quere falamos. Hai unha frase revolucionaria que facía tamén como xefe de estudios. Dicía, quérote a un homosexual, perdón, a un heterosexual, que che veña a soltar unha bronca. A min pasoume, como xefe de estudios, un compañeiro. E dixenlle, pero mira, tal, eu quérote. Non sabe reaccionar. Non sabemos reaccionar a esa, porque o normal é, nun conflito, é que o conflito vaya máis, non? E, bueno, son cousiñas que... Este é unha poesía que quero xa casi rematar, de Carlos Negro, un libro que tamén vos deberían leer, se non o coñecedes xa, supoño que xa o coñeceredes, non? Este era o libro na 95 de novembro, leron a varios homes ali, alumnos meus, e leron moi ben, e se vos fixaban, son moi observador das caras, os nenos, como vos digo sempre os malotes, os que sabes que teñen un problema, cando escoitaban isto,
e cando era igual que cando lle falaba da figura do pai e escoitaban todo eso, e os nenos te recoñecen que o pai lles pega, que os pai nunca lle o abraza, que os pai non lle quere, que o pai nunca lle di que te quere, etc. Bueno, eu creo que a contraxemonía é unha disidencia. A contraxemonía no masculino, eu creo que é unha implicación ética, é un imperativo universal, desde o meu punto de vista, que só nos pode traer ben, e sobre todo unha necesidade democrática. Non podemos pensar que somos demócratas no silencio, que somos demócratas na ausencia de acción cando vemos os nenos e as nenas na situación na que moitas veces están, non? E a veces é non ser consciente, pero para iso nós temos que formarnos, e para iso temos que ler, intentar de construirnos, intentar de falar con nos mesmos, falar entre nós, non? Porque temos que pensar que neno e nena queremos para os nosos fillos do futuro. Esa é a pregunta. E eu creo que existen xa os nenos e nenas que queremos para o noso futuro, teñen modelos. Nós temos que mostrarlos, nós temos que traballar de forma non hexemónica, buscando ese mundo que temos na cabeza, desde Platón. Un mundo igual. Gracias. Vou eu. Abrimos quenda de palabra. Levantade a man quen queira intervir. Paseime moito, non? Aquí ao final, mentras pensas as preguntas, bibliografía da que falo está aquí. Ao final, eu deixo aquí a presentación, se alguén ten un pincho que a leve. E aquí, bueno, tes un pouco o que eu son. Estes libros, el nombre que non deberíamos ser, son libros para empezar, La caída del hombre, para empezar a leer esto. Estos de atrás, pero bueno, Nuevos hombres buenos, de Richard Bacete, un libro moi bo. A vontade de cambiar, que ahora está en inglés, porque ainda estaba sin traducir, ou xa o tedes traducido. Eu teño unha traducción que me fixo un amigo meu, en galego, e que levo 2 anos para que se publique e non fun capaz. Pero bueno, eu xa he traducido ao galego e ao catalán. Perdón, ao español e ao catalán. É un dos mellores libros que existe de Bell Hooks, sabes que acaba de morrer. É dos poucos que fala de masculinidade sendo muller e que fala moi ben, non? Porque é unha visión moi coñecedora, porque é unha muller moi maltratada, tanto polo pai como polo marido, e é moi interesante e moi afectuosa. A pesar desa situación, é unha muller que ama os homes. Hombres que ya no hacen sufrir por amor, un libro moi interesante para traballar o amor e o desamor. Bueno, algo que tamén traballo, non me deu tempo de falarvos todo, porque é moi pouco tempo. Pero bueno, son libros que... temos en galego, o primer libro sobre ese tema, por lo menos que eu coñeza, de Jorge Marín, un libro así tamén moi faciliño, que está ali de Novas Masculinidades, que é o único referente, así creo que na Universidade Galega que eu coñeza. Non sei se alguén me di que hai. Bueno, pues, se queres que vos complete algo ou queredes ir tomar un café. Unha pregunta, cal pode ser a razón para que un obxectivo tan baixo como un home por centro, traballando ese transversal que é obrigatorio por lei, por outra banda, sexa tan difícil? Eu vou ser breve. Eu creo que os homes, a maioría dos homes, seguimos pensando que a igualdade entre homens e mulleres é cousa de mulleres. E seguimos pensando que a nós non nos afecta, que incluso pensamos que nos afecta en negativo, cando nos afecta en positivo. E un exemplo diso, bueno, foi o centro que cheguei, que non tiña equipo de igualdade. E si é certo que é rarísimo ver a homes participar no equipo de igualdade. É algo excepcional. Cambiar a mirada é o ideal, é dicir, intentar un pouco que eu modestamente intento facer é ver o que todo teño que ganar. Unha das partes que non vos dixen é o do sexo, que traballo moitas veces. Eu a eles digolle, mira, neno, que ou cambias ese modelo da cabeza do que é a sexualidade, isto que me estades narrando, eu non me asusto, porque eu non creo que vayan ser así, pero si é certo que entendo de onde ven, non? E as nenas non te van querer.
As mulleres non queren o que pasa no porno. Nós temos ese mito creado, pero eu non sei canta xente quere que che fagan dano, non? Entón, eu creo que a razón fundamental está aí, está en que non somos quen de ver todo o que temos que gañar, non? Ou sumarnos á loita feminista. A loita contra unha ideoloxía que é moi nociva para nós, non? E, sobre todo, hai que facerlle ver o tema dos pais, o tema dos traballos dos pais, verlle todo o que teñen que ganar, o tema dos divorcios, o que teñen que perder, o tema de pais violentos, os afectos, todo o que se perde. O meu pai perdeu os afectos dos fillos, non en sentido de que non o queixéramos, pero comparado ca miña nai. Por que? Porque el, como home, non sabía cuidar, non sabía, e eran dos pais millores que había na contorna, pero non tiña moito máis, non tiña ferramentas para iso. Moitos pais perden a empatía dos cuidados, perden o saber, cando me digo feminismo, cuida aos maiores. Se tú cuidas aos maiores, como mínimo xa só por a saúde que che devolve. Cando se vayan os maiores ao tránsito, pois é menos duro, porque cuidaches. E como isto en centos de cousas, igual que como che di no vídeo, chorar, etc. Entón, eu creo que o motivo está aí. O motivo está en que non somos, en que pensamos que perdemos, en esa construcción negativo que falaban con todo o femenino, o sexual, e non vemos todo o que temos que gañar. E no sexo é onde os enganchas. Eu a veces digolle, Severo Ochoa dicía que el cerebro é gato, porque todo o que me poñen de sexo é la polla, Incluso, se queredes que vos conte, que isto xa en detalle, facía un obradoiro en Guimarães para maiores separados por sexos, e chegoume a contar un que se depilaban, e sabedes por qué? Pola perspectiva, porque así parece máis grande. Claro, eu cando escoito estas cousas, digo, bueno, eu aí, a verdad, aí notei-me vello, digo, ostras, isto en minha época non pasaba, non? Que alguén me conte isto, e os nenos recoñecencho, non? Esa depilación, non? E obviamente ven dun modelo, non? Ven dun modelo. Entón, a resposta a esa pregunta sería esta. E eu a eles creo que é moi importante dicir isto. Vas a ter máis e mellor sexualidade. Pero sobre todo máis. Tens que dicir, a un tío tens que dicir máis. Porque nós estamos educados para a cantidad. A calidad da igual. Nós estamos educados para eso. Intentar que todas sean follables. E por eso, cuando yo me caso o cuando tengo una relación, el amor no es masculino. Ya te dicen, ahora en calzonazos, ahora no sé qué. Ahora vas a ver frases, perdonade, que sea un pouco bruto. Ahora vas a ver lo que es follar sin ganas. Estas frases se din cando te impedes unha relación. É dicir, porque el amor non é masculino. É dicir, cando moitos de nós estamos en relacións, felizmente, sin ningún problema. Pero non podes presumir deso, porque entón perdes o dereito a las demás. De aí, isto é outro tema, de aí a veces ven a violencia. La violencia muchas veces ven de ahí, de que yo lo hice todo por ti, yo dejé todo por ti, yo no estuve con las otras por ti, ¿cómo me dejas tú ahora? Entonces, como te apropias de esa idea, y ahí ven eso. Por eso aí sería outro tema a traballar, que é intentar non individualizar e facer máis redes sociais de emocións e educar aos nenos neste tipo de cousas, para que non chegue o peor do machismo que é a violencia contra as mulleres. Dime. É dicir, que a idea de masculinidade non é algo atemporal, senón que é, por suposto, concreto. Nos tempos que vivimos, pois é algo referido a unha infraestructura, que sería o capitalismo. Entón, seguindo esa, digamos, unha interpretación máis marxista, con autoras que traballaron este tema, por exemplo, Silvia Federici, o capitalismo, ao final, foi moi clave para que a muller quedase relegada a un papel fora do mundo laboral, que se dedicase á función materna, para crear o exército de reserva tan necesario para o correcto funcionamento do capitalismo. Entón, tendo en conta que a masculinidade actual non deixe ser un reflexo do que o capitalismo necesita, segundo na tua opinión, en que medida é necesaria acción política, é dicir, traspasar totalmente, é dicir, non quedarnos solo na pura educación, que obviamente é importante, sino romper co sistema productivo para, digamos, destruir todos estes construtos tan tóxicos que, bueno, é o que estabas describindo agora mesmo. Bien, menuda pregunta, é dicir, moi boa, gracias. Se viches no discurso eu, que me podo definir como marxista,
non? E, sobre todo, desde o punto de vista do método, non? Pois podo creer que é a infraestructura, son as condicións materiais de vida, non? As que determinan a existencia humana. Creo que neste tema, bueno, eu tamén podo seguir sendo marxista, non? Marxista crítico, se queres, non? A veces é ao revés, tamén a veces a ideoloxía pode condicionar, non? Condicionar. Sería máis fácil acabar ca masculinidade hexemónica rompendo un modelo competitivo? Sí, considero que sí. O que considero para min é que teño máis perto, non? Educar as crianzas en ser disidentes, non? E é como, digamos, un camiño máis fácil ou máis factible para creerme que fago algo no mundo, non? Para ter esperanza, non? O que casi nos quita mañá Carlos Taibo, non? Pois eu creo que hai esperanza, creo que os homes, hai moitos modelos moi interesantes de homes, a maioría, eu podo afirmar isto, non? E entón, pois, ese camiño resulta moito máis fácil de transitar. O outro, síntome David contra Goliat. Algún día cambiar este modelo económico, esta estrutura, ojalá veña, sí, e aí sí que volvería a Taibo, creo no decrecemento, e creo que é a única solución, é dicir, o que está claro que é unha cuestión puramente, e creo nas matemáticas, está claro que o mundo non dá para todos, entón o modelo económico vai ter que cambiar sí ou sí. Para onde vaya, claro, é moi difícil, pero creo que é máis fácil que vaya para un modelo de cuidados e empatía se empezamos a traballar aos homes nesta disidencia. Se os soldados de Rusia dixeran eu non vou alá, e os de Ucrania dixeran eu non vou alá, se maioritariamente dixeran eso, hoxe non tiñamos guerra. E síntome un herói ao cuidar a vida dos meus conxéneres. E cando empezaba, xa remato, cando pensei en como facer esta charla, ao principio estaba un pouco joviado, a ver que digo, como digo, para non repetir, para isto, e viña nervioso, non vai pasar, porque os homens temos medo disso. Pois, pensaba en, me digo que pensaba en poñer un vídeo da guerra de Ucrania, mira por onde, dunha imaxe do fútbol, non sei se vistes aí como 15 ou 20 días en México, de dúas aficións que se mataron a centos a unha pelexa, non sei se vistes ali no telediario, foi unha cousa moi violenta, tremendamente violenta, de feito, cheguei a buscar, logo fui a paso de empezar así, e a terceira, Will Smith. E vamos a facer unha pregunta, iba a facer unha cousa un pouco máis interactiva, dicir, que hai de común nesto? Son homes. O que hai de común é que son homes. É dicir, os guerreiros son homes, os que se pelexan no fútbol son homes, e os que se pegan nos Óscars son homes. Entón, é posible cambiar eso? Eu creo que eso é posible cambiar. Está máis a man. O ideal, non chegaremos a ese ideal da igualdade mentras non pase o que te digas. Sin, como dixo Eduardo Galeano, cando en Sudáfrica Nelson Mandela chegou ao poder, dixo, de pouco importa que a política sexa democrática se a economía non o é. Entón, eu creo que mentras eso non chegue, realmente a igualdade real non chegará. Eso coincido contigo. Vale, lo primero, gracias por tu trabajo, creo que es crucial a día de hoy, y enlazando un poco con la pregunta que se acaba de dar, me preguntaba por qué consideras inevitable esta transición de masculinidad hegemónica a masculinidad disidente, cuando, fuera de yo ser también un optimista que considera que es posible un cambio, haciendo una revisión histórica, se observa cómo la masculinidad hegemónica se va reformulando y adaptando a las formas del sistema y a las formas del poder y demás, para asentarse y no hacer esa transición que se podría entender como una praxis feminista o como una voluntad desde el hombre al cambio, ¿no? O sea, eso, ¿por qué consideras inevitable esa transición? Eu máis que inevitable diría o que intento dicir necesaria, non? Non sei se é... Eu creo que hai homens tamén, non creo que, por eso digo que é inevitable, hai homens en momentos imposibles. Eu a veces cando digo esta frase, cando intento, ou cando falo, ou cando chego, ou nun obradoiro me pasa, non? Ou a veces
con personas maiores, teño feito un obradoiro con homes maiores, e entón non hai posibilidade de cambio. Eu creo que da masculinidade hexemónica, o título que intento poñer, non é que tú partas dunha masculinidade hexemónica. Tú, a mellor, incluso eres unha gran persona, me explico. E a tua vida non é nada hexemónica nas túas relacións privadas e públicas, non? Pero sí é certo que, independientemente de que tú teñas esas accións ou actitudes, a tua estrutura mental e os teus beneficios sociais sí que existen aí. Entón, ese tránsito para min é un recoñecemento. Eu diría, usando Agostinho de Hipona, é unha vía de interiorización, de interiorizar de onde veño eu. E logo, o outro, o paso ao que sería a masculinidade disidente, forma parte da acción, forma parte da praxe. É dicir, tú podes ter unha praxe productiva, unha praxe revolucionaria, e logo unha praxe relacional. Entón, eu creo que en ese sentido sí que é inevitable. É dicir, eu podo relacionarme dunha forma ou de outra cas persoas. Podo tomar partido. Nese vídeo que non vos puxen eu podo ver que ti vas detrás dunha muller e empezas a piropear e podo coller e dixe, tío, para. Ou podo non facelo. Ou podo o grupo de WhatsApp que che puxen antes dicirlle, mira, eu non quero facer isto. Iso que, de alguna forma, creo que é necesario. Pero é no micromundos. É como facer a revolución desde o particular, se queres. Posible? Non sei. Non sei a onde chegará. Pero, polo menos, creo que algo favorece o cambio. Non sei se contestei a pregunta. Sí. Sí, oigo. Bueno, pareceume unha experiencia pedagógica e constructiva moi importante. Sin embargo, hai algo que quería que me explicaras, porque ao mellor é porque non deu tempo ou ao mellor é que estou equivocado. Vamos a ver, sendo, digamos, o patriarcalismo ou machismo, ou como lle chamemos, unha forma estrutural da cultura na que nos formamos tanto os varós como as mulleres e, por tanto, que construímos a nosa mentalidade tanto os varós como as mulleres, espero que isto non sea un prexuicio meu, é que son machistas tanto as mulleres como os varós. Por que deixas, insistes solo en formar na igualdade os homes e quedan fora as mulleres? Gracias. Sí, gracias. Expliquei algo mal. Estes obradoiros traballanse con homes e mulleres, me explico. Eu traballo cos homes e unha muller traballa coas mulleres. Gracias, vale. Claro, entón, realmente, disculpa que eu expliquei no mal, os relatos que os que medramo son distintos. Eu podo poñer só un exemplo. Un exemplo. Cando lle pregunto aos nenos que é o que lles preocupa ou que emocións non queren ver, que che dicía, pois aparecen sempre o tema do fracaso, aparecen cuestións de carácter de triunfo social ou non triunfo social. Cando lle preguntas ás nenas, sabes o que salen as nenas? O problema que teñen elas, o seu corpo. Elas teñen a nosa mirada, os nosos ollos no seu corpo. Cando lle pregunto aos nenos que é o primeiro que miran para unha muller, todos te responden tetas e culo. E a veces cara. O sea, máis ou menos nesa orden. Non é no que a mirada é heterosexual. É malo mirar? Non. É malo incomodar ca mirada? Sí. Claro, entón aquí nos temos que dicir, tú podes sentir desexo non é malo, pero o desexo educase. E estamos educados o desexo de forma distinta. Entón, iso que intentamos facer, o separar por sexos, saber que hai cousas que un home non falaría nunca se hai mulleres. Iso sabémoslo ti máis eu. Seguramente. Hai cousas que nós falamos en certas situacións que non nos atreveríamos. Poñoche un exemplo e xa remato. Comía con 8 personas ali en Muros e un día 4 delas non vieron a comer, as 4 mulleres. Quedamos os 4 homes. Ao cabo de 10 minutos xa falábamos de sexo. Claro, non é malo.
faltaría, non? Eu estou a favor do sexo, digo, igual que Taibo está a favor da paz, eu tamén a favor do sexo. Que digo, por si acaso, a mí pensa que viño aquí a dicir, non? E entón, pois, pero ao pouco tempo saliu o tema da prostitución e prácticamente todos xustificaban a prostitución. Non veño a entrar no debate de prostitución neste debate do feminismo que o coñezo e non teño ganas de, digamos, agora. Pero sí é certo que cando olle, curiosamente, cando olles dixen, pero se realmente é un simple traballo, é igual que unha cajera de supermercado, por que non o poñemos en orientación? Falamos ahora con Susana e na orientación da tua filla que lle poñan. Xa sei que é un argumento moi facilón, pero non digo da tua filla, senón de calquera. É dicir, poñámelo como un traballo. Por que non queres para os demais, para as túas mulleres, o que si queres para outras? Iso é deshonestidade. Aí algo me falla a mí. Entón, eu non son honesto se fago eso. E, repito, non estou en contra del placer, ni del deseo. E entón, pois por eso é necesario separalas. Refiro aos homes porque os homes necesitan un discurso distinto. E as mulleres outro discurso distinto. As mulleres necesitan apoderarse e sentirse ben consigo mismas, co corpo. Iso que me di a miña compañera cando fai. Que di entre as cousas que eles traballen. E estos necesitas baixalos e enseñarlle ferramentas para apoderarse de outro xeito. Os que son gays, os que son distintos físicamente, os que se meten con eles, os que, bueno, pues non responden ao prototipo, non? Entón, ese é o motivo. E repito, xa, isto non elimina os espazos mixtos, isto é algo máis. É olladas distintas para socializacións distintas, isto é o principio. O que a ti che din e a mí me din, como home, como muller, é distinto. Con o que nos digan nos como homes ou como muller. De aí ven un pouco o sentido. Isto empezaron as feministas islandesas. Nos 70 xa o facían. Non sei se me contestei a pregunta. Ola, Pepe, un placer escoitarte unha vez máis, non cansas, podes estar ben tranquilo, ben acollido en Pontevedra, sabes que eres querido. Bueno, o que falaches, bueno, temos nas aulas todos os días, non? Pero falar desa reconstrucción é que é xusto que acaba de sair, non? A reconstrucción interna da persoa. Se esas mulleres, esas home, porque o machismo o temos a vena todos e todas, e todes. Entón, onde está a esperanza, onde está o camiño? En facelo xuntos, en aprender xuntos, en formarnos xuntos. Cando vamos a formación, o que decía a compañeira Teresa, cando vamos a formación, mulleres, maioría. Aquí, Semana de Filosofía, creo que maioría homes, por lo menos a mañán, agora estuve botando unha ollada, me parece que igual, non? Entonces, esa realidade, se a queremos transformar, temos que facela xuntos. Non é ir á manifestación do 8M, cosa de mulleres, ou traballar a non violencia, por suposto, pero as mulleres tamén somos violentas. E moito. E moitas veces, nos centros educativos, encontramos o muro máis alto nas propias mulleres. Os homes, ao mellor, non colaboran, porque, mira, non estou formado, pois fórmate. Consulta a página do CFR, aí tes, apunta pala todo o que queiras. Eres ben recibido, e todos sodes ben recibidos. Non hai que temer o feminismo, nin o ecofeminismo, nin o coidado. É que todos nacemos dunha nai, seamos mulleres ou homes. Eu teño aquí a miña, estudiei porque ela me dixo, estudia, faime o favor de estudiar. É a única vía que tes de escapar de certos poderes, de certos danos psicolóxicos, danos físicos, danos de non poder estudiar, de límites da superestructura. Entón, a que hai medo? A mirarnos? Pois mirémonos. Nada máis, moitísimas gracias. En hora boa, pois a Semana Galega de Filosofía por abrirte a porta. Espero que non sea a última vez que veñas. Moitísimas gracias, Pepe. Polo teu traballo, bueno, fantástico. Pensei que se acabara.
Bueno, grazas tamén polo que dixeron, totalmente comparto as opinións. Seguindo a pregunta do meu compañero de aí, gustaríame saber se ao final é como un taller conxunto, porque sí que entendo as diferenzas de necesidades de cada xénero, pero como abogaba a miña compa de arriba, sí que ao final compartimos escenarios, compartimos sociedade e temos que saber xuntar as dinámicas e ter un proceso conxunto. E, por exemplo, eu tamén o vexo na universidade, tiñamos, bueno, eu pertencín a varias organizacións sindicais e no apartado de feminismo só eran mulleres. Nunca había homes e, de feito, non se deixaban os homes participar en decisións dese apartado, só dese apartado. Claro, eu creo que é simbólico que sí que esas mulleres tiñan o primeiro paso, pero para min sempre tiña que haber como un acto conxunto, posteriormente, que a veces o facía. Entón, a miña pregunta basicamente é se facedes este taller, se non o facedes, como enfocaríades? Tamén, aproveito xa que teño o micrófono para preguntar técnicamente en que curso empezades isto? Se facedes en tutorías, se facedes nos recreos, se facedes de todo en conxunto? Grazas. Moitas gracias. Ben, este obradoiro ten moitas críticas, esa é unha delas. Outra cousa, que non quero entrar no debate, se promovemos o binarismo sexual, tal, se é certo que hai moitos elementos que bueno, pensei de feito que iba a sair aquí e non saiu, pero bueno, e que eu asumo, non? Hai que asumir como autocrítica. Esa é unha delas. No meu caso é moi fácil, porque eu isto logo traslado á aula. Eu quería decir aquí que non, bueno, non me deu tempo, que o ideal non é só facer os obradoiros, está ben os obradoiros. O ideal sería a formación de todo o profesorado, como estabas dicindo ti, e que logo se trasladará á aula. É dicir, sea só home-muller, sea heterosexual ou non heterosexual, ou outro tipo de sexualidade, pero iso é ideal. Entón, que nos falta? E hai 2 anos que levo intentando facer, non é, a mí faltame tempo moitas veces, non? Pero si é certo que sería ideal, e este ano tiña un proxecto que pasei con as persoas, propuxinho un proxecto nunha charla que din este ano no Máster de Xénero, con 2 mulleres, unha que está no IES de Sar e outro no Xelmírez, que era facer un proxecto, os 3 obradoiros con 3 grupos, e logo xuntarnos todos. A falar, que falamos ali? Que nos pasa? Por que eu teño na cabeza, Dios mío, que vou a esta relación sexual e non sei que, gatillazo? E por que ella va con... Ai, se non hago isto, es que todo va a pensar que yo non lo quiero. Aí ese chiste que hai de... que coñezo, non me acordo, está dibuixante feminista. Por que vamos así a iso? Pois, bueno, eso llevo que sería, habría que coñecelo. Entón, eu creo que é unha materia pendente que facer despois algo conxunto. De que nos está pasando e que sentimos. Creo que é sanísimo e creo que sería moi bo para a súa vida porque ao final comparten espazos, comparten eso e comparten logo vidas, amores, desexos e sexualidades. Iso sería bo coñecelo. E outro que me dis, sí que non o dixen porque por falta de tempo tamén, ao inicio, donde empecé a facelo? Eu creo que se pode facer desde infantil e primaria. De feito, teño ido falar infantil e primaria para que o fagan eles. Eu non teño nin idea como se fai, a estar aí me volvería loco. Pero eu, onde consello facelo é a partir de terceiro e cuarto de eso, porque é onde empezan as relacións. E logo podes repetirlo en primeiro segundo bachato como fago eu. O facía sobre todo en Muros, que tiña como máis cancha para facelo. Aquí sigo facendo, aquí de momento estou facendo un cuarto de eso, porque cando xa, bueno, as relacións, empezan a ter xa relacións sexuais, entón é o nivel. Como fago a nivel organizativo? Claro, hai unha diferencia entre o meu centro anterior en este. Ali era xefe de estudios. Entón, tiña menos horas, entón podía xugar cas gardas, cas gardas de dirección e cas titorías. Entón, tiña as titorías constantemente, por iso facía 8 10 horas. Entón, facía ou horas libres miñas, eso. E o tempo libre. Como fago agora aquí? É dicir, o ideal sería facer unhas titorías, pero para iso tens que ter unha dirección que aposte polo proxecto desde o inicio, iso. Pero o proxecto, porque é moi interesante, entón logo que a miña hora cadre nunha titoría, que hora de garda. A mí dame igual facelo en horas libres, pero claro, entón non podemos isto basalo no voluntarismo das persoas, porque entón se perde. E hai moitos homes que podrían facer isto. O meu obradoiro, que eu regalo a todo o mundo, onde o queiran, mando por correo, é dicir, que me levou moitas horas facelo, moitas horas, por iso é o que quero quitarvos o tempo que eu tivo, quitarvos, dárvolo, non? Entón, pois, eu creo que se pode facer eso en 2, 4, 6 horas, 8, depende un pouco que ti queiras, e logo que o incorpores. Pero, claro, sin unha dirección que aposte é difícil, tens que facelo como fago do equipo de igualdade, entón o que fago é, pois un día facemos unha actividade de 2 horas,
E basicamente quedase un pouco neso. E xa remato. E logo, por qué? Pois sería moi importante, repito, polo tema da inclusión. Os nenos malotes salvas a moitos nenos se traballas a masculinidade con eles. Se lle explicas que a onde vai isto. E de onde ven, e os modelos que hai. 4 cousiñas resto, 4 cousas son esenciais. Non sei se contestei a todo. Bueno, difiere un poco en una idea que planteabas, bueno, tal vez fue una sobreinterpretación, pero creo que dabas a entender que ese paso de la masculinidad hegemónica llena de frustración y un sufrimiento interior era liberador, ¿no?, hacia esa disidencia. Y yo opino desde mi experiencia personal que encontrarse con esa conciencia de género y reconocer que te has construido te has construido como una máquina de violencia, ¿no?, y de bueno, la máquina de la violencia hacia el género femenino, ¿no? Es como un sentimiento de vivir en contradicción, ¿no?, y que no es tanto una liberación, sino una conciencia de toda esa responsabilidad que tienes, ¿no? Entonces, no digo que sea una transición mala, ni mucho menos, es una responsabilidad, pero no lo siento como algo tanto como liberador, sino que reconoces mucho mal que creas, ¿no? Entonces, en ese sentido no pienso que sea liberador, pero sí crucial que se tenga en cuenta, ¿no? Es como privilegiados se debe asumir que bueno, hay que buscar ese cambio, ¿no?, y buscar un equilibrio. Sí, pero eu creo que a medio plazo eu confío, e se queres a palabra, uso a palabra creo, non?, de que vai acabar sendo liberador. É dicir, se eu son capaz de ter amigas sin necesidade de ter que pensar no sexo todo o día, que eso é lo normal de nosotros, se eu son capaz de facer tarefas que antes estaban prohibidas para min, non? Se eu, como di Carlos Negro, reclamo un espazo de tenrura para o meu xénero. É dicir, eu podo ser tenro, podo ser emocionalmente inestable incluso, podo chorar, podo facer cosas, pode ser liberador. É dicir, en ese sentido, ainda que a primeira parte sexa complicada, sí. Eu podo recoñecer que nas primeiras relacións sexuais que tive, eu nunca fui unha mala persona, creo, digo nese sentido, de facer cosas que me parecen graves, pero edificantes non foron. Creo que hoxe cambiarías. Entón, recoñecín eso e podo recoñecer eso aquí públicamente. Sí. Eso supón que eu son malo? Non, que eu fixen cousas malas, sí. Ou das que non me sinto orgulloso, sí. Pero a mí trouxeme logo unha vida moito mellor. Non sei se me explico. O que lle digo aos rapaces, máis e mellor sexualidade. Por exemplo, en ese caso, máis e mellor amor. Sí, claro, igual en el sexo se puede ver mejor, pero yo me refiero más a cosas que están muy adheridas, ¿no?, que incluso podrían incurrir en incluso procesos de terapia psicológica y demás, porque considero que sí que hay formas en las que te construyes y en dinámicas que la teoría y la praxis son muy importantes, pero que son muy arduas de cambiar, ¿no? Y creo que en ese sentido es muy difícil, pero sí que me parece muy interesante que a términos ya macro, ¿no?, en un futuro pues consideres que se puede llegar a una liberación, ¿no?, de todo eso. Pero considero que en el momento histórico en el que vivimos, para el hombre que reconoce todo el mal que hace y en todo lo que está sumergido, no como víctima, pero no es algo tanto liberador, sino que es un momento de afrontar, ¿no? Sí, eso estou de acordo. A primeira parte non é liberador, y aprender, porque no se conoce no se conoce el camino, ¿no? Sí. Aí está o problema, un camiño de saída.
Sí, estou de acordo, pero por iso é importante que desde a docencia esas ferramentas para eles. Pois damos por rematado. Grazas.